Viron os momentos máis importantes desta gala e van ver tamén o que aconteceu despois, porque ao remate da entrega de premios os invitados a esta cerimonia comparten un animado cóctel no Palacio de Congresos. Aí aproveitamos para falar con toda a xente que se deu cita aquí esta noite para recoller a súa valoración da gala e tamén dos premiados. A pluralidade dos premios, onde hai xente que vén do mundo do deporte, pero tamén do mundo da ciencia, da investigación, xente que traballa moito, que está a conseguir grandes cousas e que, sin embargo, pois normalmente non os coñecemos. É unha labor importante, porque ademais contribúe a que os demais tamén collamos confianza en nós, son un exemplo a seguir, sin dúbida. Yo creo que este año fue más emocionante que otros, no por el nivel, a nivel familiar, porque le daban un homenaje a mi hermano, Eduardo Pardo, y sobre todo por los familiares de estos tres héroes, ¿no?, de Coruña, pues que yo creo que a todos nos arrancó una lágrima y nos puso a piel de gallina. Entonces, pues, yo creo que este año ha sido el que más me ha gustado. Hai que felicitar aos premiados porque eu creo que había pois creo que é o máis significativo do que pasou neste último ano en Galicia, non? Parte da, bueno, dos policías estos da Coruña que vamos a facer é irreversible, pero todo o demais creo que é un honor para a nosa terra ter uns galegos tan importantes. Ha sido una maravilla, sobre todo me ha emocionado mucho lo de los policías, que tengo grandes amigos en ese cuerpo, y bueno, pues en general pues ha sido precioso y la actuación de Pato una maravilla. Esta celebración é un dos grandes eventos que hai todos os anos en Galicia é increíble a cantidad de xente importante e representativa e o nivel dos premiados, bueno, a verdad que é un referente que cada ano crezca e que máis nun momento tan difícil como este que se siga facendo para que se siga reforzando de que Galicia sigue medrando, de que non se rende. Como sempre, foi un acto perfecto, como acostumbra últimamente a organizar o Correo Gallego. Eu quero felicitaros a todos. porque todo saliu de maravilla, foi un acto áxil, perfecto. Quen definiu os premios Galego do Ano, pois a principal festa da sociedade civil galega, desde logo non exageraba, non? Este país, e hoxe se demostrou co homenaxe a todos, necesita estes encontros colectivos, non? E sobre todo é un chute de optimismo nun momento que nos fai falta estar unidos para conseguir dar un impulso para o crecemento e para conseguir crear emprego e riqueza, non? Admiro moitísimo que, sempre o digo, que nestes tempos que corren sigades tendo este grupo empresarial, esta iniciativa tremenda con esta resposta maravillosa. Emocionarme, María Castro é inevitablemente, sei, coñezo de primeira man o seu traballo, sei cantas noites, cantos desvelos, cantas horas adicadas a eso que fai de corazón, un 10. Gustoume moitísimo tamén o homenaxe polo sentido aos policías desaparecidos, unha fermosura, penso que é un precioso recoñecemento tamén, que este xesto do periódico para eles. E Cristina Pato, bueno, pois fantástica, non? Ese punto final que é maravilloso. De verdad, parabéns, como sempre. É un luxo poder estar aquí, e ánimo, porque nestes tempos de pesimismo e demais necesitamos esta forza para pensar que é posible. En algún momento pareceu espectacular, o dos paneles laterais foi impresionante, foi impactante. E despois o do desenvolvemento do acto foi moi lixeiro, levouse moi ben e pasou o tempo, porque é difícil nun acto así que pase o tempo correndo. Eu creo que é un gran éxito do grupo, non? Encher isto como estaba hoxe petadiño, que non collía un alfiler, eu creo que é moi importante e moi significativo. Creo que este ano hai máis xente que o ano pasado. Eu estuve falando con moita xente, é verdad que está encantada, é verdad que foi moi emotiva. Xa tanto os premiados como, bueno, todos estes rapaces que morreron no Orzán en Coruña, é verdad que, bueno, todo estuvo moi ben, incluso os discursos que foron moi co tempo contado, é verdad que me encantou, estuvo moi ben. Pois como todos los años, un éxito. Sinceramente, es increíble que año a año sigáis llenando esto. Es que, es decir, con la que está cayendo, y sin embargo el Correo convoca algo y siempre lleno. Os felicito, sinceramente. Todos tienen su mérito, hombre, quizás los deportistas no por el corazoncito tal, pues te emocionan más, pero en general todos tienen mucho mérito, sinceramente. Es un honor ser un premiado del Correo. A mí me pareció muy bueno el tema del reconocimiento a los policías que murieron en Coruña y me parece espectacular que cada vez se hace más ágil la gala. No es tan larga como otros años y eso es importante porque da mucho más a poder participar y a escuchar los discursos con más ganas, ¿no? Me gustaría hacer mención especial a cómo ha acabado, que ese sentimiento patriótico que dá la gaita gallega, que dio Cristina Pato y bueno, sin duda me ha parecido una gala majestuosa donde todas las autoridades han hablado estupendamente y nosotros nos ha parecido una gala espectacular. Emocionoume todo, sobre todo, o dos discapacitados e, por suposto, os da Garda Civil. En xeral, todos. E emocionoume a Cristina Pato, emocionoume profundamente. Tivemos que conter as lágrimas unhas cantas ocasións. Pero bueno, eso é o bonito tamén, no? Que é moito máis humano, que salían pois os valores humanos e que non é todo tan automatizado. Pero para min foi realmente moi bonita. Moitos anos asistindo, non creo que ás 23, pero sí levo moitos anos asistindo a esta gala do Correo Galego, que ademais premiar pois a moitas das persoas que foron premiadas esta noite creo que é un orgullo para Santiago, sobre todo pois que o grupo de comunicación máis importante da capital de Galicia faga un xesto moi noble con moitas persoas que merecen un reconocimiento, non? É certo tamén que foi un acto moi entrañable, porque creo que había personas que o merecían e que probablemente pois non están xa entre nós, e que creo que eso lle dou emotividade a este acto, do cual pois quero felicitar ao Grupo Correo Galego porque poida seguir mantendo esta tradición, que é algo que é un orgullo para a capital de Galicia e para Galicia inteira, e sobre todo ter tamén aquí pois a centenares de santiagueses que de algunha maneira arrupan un acto destas características. Por lo tanto, enhoraboa e que teñamos unha 24 edición como mínimo como esta. Lo que encontré este año, que fue más corto, dijeron cosas muy importantes y muy bonitas, pero muchísimo más concisas. Fueron directamente al grano y estuvo muy bien y le doy la enhorabuena a todos y sobre todo a la consejera del Correo, que me pareció que dio un, bueno, que lo hizo bárbaro. Hay mucha gente, cada año hay más gente y para mí, llevo viniendo muchos años y fue uno de los más emotivos, lo estaba comentando ahora con unos amigos, muy emotivos, la madre de los policías, bueno, fenomenal. Pois eu penso que este foi un novo eslabón nunha cadea gloriosa que leva desenrolado o grupo Correo Gallego, e penso que este ano especialmente incorporouse moita emoción e moita significación. E eso, pois a min encheume de ledicia. Botei en falta un pouco a expresión na nosa lingua, pero non todo pode ser ao mismo tempo. Unha magnífica gala en donde o Correo Galego unha vez máis pois premia aquelas persoas, aqueles galegos que sobresalen precisamente pola súa laboura. E logo, pois, ademais, unha gala na que se congrega a unha gran parte da sociedade galega. Por tanto, eu creo que a miña noraboa ao Correo Galego por ambas cousas. El acto de hoy, bueno, Feliciano Barrera no nos ha acompañado físicamente, pero estaba su espíritu y sobre todo su obra. Y hemos visto también, además de la obra de un hombre, de un gallego, la obra de una sociedad, la obra de Galicia, que es pionera y está en vanguardia en todos los aspectos científicos, de deporte, cultura, etcétera, etcétera. Yo creo que esto tiene que llenarnos de orgullo a todos los gallegos, porque estamos viendo que todos los meses el Correo Gallego es capaz de encontrar a una persona que reúne los méritos suficientes para ser gallego del mes, y lleva ya así 23 años. Pues ojalá que durante muchos más años el Correo Gallego siga premiando y reconociendo el trabajo de estas personas que engrandecen a Galicia y nos engrandecen a todos nosotros. Bueno, estupenda como sempre, son xa me parece que 23 edicións, non? E a verdade é que estupenda, de que este ano mellor de ritmo, hai que dicirlo. Por lo tanto, porque ás veces se pode facer un poquiño larga, este ano, francamente, moi ben, todas as intervencións moi medidas, e eso que foi o ano que houbo máis, e como sempre o máis importante o público, cheo de público. Por lo tanto, parabéns ao Grupo Correo Gallego. Creo que é a máis emotiva de todas as galas do Correo Gallego, porque eu saco a nai do policía xorando como unha magdalena, pero despois María Castro, que se sae de guión, ninguén esperaba ese discurso, ninguén esperaba esas bágoas, a xente xa estaba cocida da previa e plataplum, María Déchenos a puntilla a todos. Alí os pañuelos todos pa arriba, a xente correndo sin o rímel, un escándalo. Creo que como esta gala, pa destrozar maquillaxes de chicas, ningunha. Estou abraiado, a verdade é que cada ano é máis grande, máis espectacular, hai máis xente, máis emocionante e a verdade é que pa min este o día do ano por excelencia en Galicia xunto co día do Apóstolo, non? O momento en que falou unha mai dos héroes do Orzán, a verdade que aí chorei. Tamén me emocionei moito vendo a Cristina Pato, que creo que é un portento e un artista universal e unha virtuosa e un genio, vamos, directamente. Hai que felicitar o Correo Galego porque realmente é un éxito facer esta gala con esta categoría, con este glamour, con este despregue, é un éxito, de verdad, noraboa, noraboa de corazón. Que me gustara, no, que chorei como unha magdalena, creo que é o mismo que todos, que puxo a piel de galiña cando o discurso da nai dun dos heroes do Orzán, que bueno, que chorei, pero bueno, a moco tendido, creo que como todos, e o feito de que sin que nadie o dixera, que todo o auditorio se puxera en pé a aplaudir foi estremecedor e o discurso de esa nai, as que somos nais, nos chegou á alma. En algún momento todo o mundo, o que non chorou, desde logo quedou coa bágoa aí a piques a piques. Pois unha gala formidable onde se recoñecen os méritos de moita xente, de colectivos, tanto a nivel individual, que por parte dun grupo tan importante na comunicación en Galicia como é o Correo Gallego, pois deixa de manifesto unha vez máis a gratitude e, por outro lado, tamén a gana de facer e o espírito de superación, como digo, de moita xente, algo se cabe nos nosos días aínda máis importante ter, como digo, esa vista posta no futuro. Es ya redundante, pero cada año es más profesional. De este año me encantó casi los tiempos medidos de cada persona que intervino. Y vamos, Cristina también le dio un final de fiesta estupendo. Fue un acto verdaderamente emotivo, lo vamos a decir en recuerdo de esos tres policías nacionales, a los que rindo homenaje como un ciudadano, ¿verdad?, de todos los galardonados, de María Castro, porque colabora con nuestro albergue Juan 23, y en fin, el acto, la verdad, es que ha sido un acto, lo repito, sencillo y solemne a la vez, ¿eh? Pois a verdad que este ano estuvo moi amena, gustoume moito a quen se lle deu os premios, moi ben, este ano, a verdad, moi ben. Cando lle deron o premio a nai e máis a muller dos policías, foi un momento moi emocionante. Sí, sí que me gustou. O de Cristina Pato tamén, porque me encanta personalmente. Este ano foi, penso que máis emotiva, polos premiados, polo calor humano que aquí se respiraba, polo que falaron todos, desde o presidente da Xunta, todos. Nada, estupendo, estupendo. É un acto a envidiar, non un acto en sí, senón a envidiar, a emular a toda esta xente que está aí e a ver si Galicia tira pa diante e todos poñemos un pouquiño. Bueno, pois felicitarvos a todos os traballadores e os directores do Correo Galego, de El Correo Gallego, porque cada ano superádevos. Este ano, además, con tanta crisis que nos abafa a todo o mundo, vosotros supéchedes de salir adiante. Xa me gustou para empezar o periódico de hoxe, o título, a gala de hoxe como cada vez mellor, cada vez mellor, así que non teño outra cousa máis que felicitaros a todos. A presentación da gala foi moi brillante, os premiados, os homenaxeados, pois xente moi representativa, ademais había bastante representación do deporte, quer dicir que o deporte pois ten moita incidencia na sociedade actual, non? A ver si co Santiago Futsal algún día conseguimos ser merecedores, aínda que xa no seu día cando se gañou a Copa, pero bueno, habrá que loitar para estar aí. Bueno, vengo un poco, pues como ya fue la gala anterior y estuve muy contenta, pues hoy nada, vengo aquí a ver si el resto de deportistas, sobre todo que es así más mi ámbito, están contentos y por lo que veo el deporte gallego cada vez está más en alza, ya lo vimos. Entonces nada, me encanta el ambiente, me pareció un acto precioso y supongo que ahora todos a disfrutar. Pois a gala fantástica, un ano máis, pois superádevos porque, bueno, con estas proxeccións nas paredes laterais da sala xa como espectáculo realmente funcionou moi ben, foi moi rápido, moi lixeiro, moi emotivo, Cristina Pato maravillosa, e nada, eu o que quero facer é darvos a noraboa. Un ano máis, porque sodes unha empresa moi grande en Galicia e moi grande en Compostela. Representades un pilar moi importante da nosa sociedade. A mí me parece impresionante, vamos, xa facía tempo que non veía unha gala tan axeitada, ademais tan espectacular, non? A mí me pareceu unhas proxeccións que se fixeron na parede, unha cousa novedosa, e ademais este ano foi, non sei, gustoume máis que ningún ano, teño que dicir así, aparte que as intervencións estuveron fenomenal, creo que se recoñeceu a xente que realmente se o merece, vamos, a miña enhoraboa a toda a xente do Correo Galego, a todos vos, ao director tamén, e a xente de Madrid. Que podemos decir? Que isto é algo impresionante que fai o Correo Galego, especialmente en estes anos tan difíciles e cunha economía tan axustada, pois bueno, organizar todo isto e ter ganas de sacalo adiante, a verdad que denota pois bueno, un gran esforzo por parte de todos e bueno, evidentemente o nivel é altísimo e unha grande satisfacción pois bueno, poder formar parte disto un ano máis. Especialmente emotivo. La verdad es que yo creo que es una de las galas que más me ha gustado, porque la ves desde abajo y además ha habido momentos muy tiernos, no solamente el de María, sino también el de la familia de los policías, ¿no? Y la verdad es que después acabar con la gaita yo creo que ha sido de remate ya. La verdad es que muy bien la gala, muchísimas felicidades al Grupo Correo Gallego porque yo creo que hoy lo han bordado. Moi ben, como todos os anos, pero hoxe había como un sentimento xeral de que non somente o xurado acertamos plenamente, senón que a xente que estaba alí era xente moi especial todos eles. E polo tanto, eu penso que foi un acto, cando menos para mí, moi sentido. Estábamos comentando todos los invitados que nos hemos emocionado todos con la familia de los héroes del Orzán. Luego ha llegado María Castro, que también la conocemos todos, es una amiga de Santiago a la que queremos todos mucho y que también se ha emocionado, Cristina Pato. Entonces no hemos parado de sacar el pañuelo y quitar la lágrima ahí. La verdad es que, bueno, en general esta gala siempre tiene muchos momentos emocionantes. Este año ha ido especialmente emotiva y además muy santiaguesa y muy cercana, todo era como, o sea, yo, todo el mundo lo comentaba ahora, ¿no? Que nos encontrábamos muy cómodos y realmente todo el mundo era adorable, todos los premiados eran fantásticos y eso, aunque siempre son premiados muy bien elegidos, este año era algo especial. O que pasa é ahora que estamos caendo na excelencia, cada vez fanse mellor as cousas, non? Unha representación moi importante de Compostela e de toda Galicia, como sempre, un acto de cordialidade, un acto simpático e moi necesario nestes tempos tan difíciles, claro. Una entusiasta de estas galas. La verdad es que cada año se supera y de este año yo tendría incluso que decir que los elegidos, que siempre están bien elegidos, pues reúnen una serie de valores que para mí son unos valores sociales muy importantes, ¿no? El esfuerzo, la solidaridad, el trabajo, todos esos valores sin duda son los que hacen que la sociedad progrese y en esta gala de la sociedad civil pues son un ejemplo para todos. A mí me parece muy buena y mucho más ligera que la de los otros años y la gente está más contenta por eso. No hemos estado demasiado tiempo pegados ahí al sillón. Llevo asistiendo a estas galas desde el año 2001. Pues para mí, de verdad, fue la más emotiva, porque puede ser inolvidable el aplauso que le dedicaron a esos compañeros que murieron, que ofrecieron su vida para salvar la de otro chico y tal, que tuvieron tan mala suerte, ¿no? Pero bueno, fue de verdad que muy emotivo. Para mí fue algo maravilloso, de verdad. Hacía tiempo que no sentía esa emoción tan grande. Esa emoción inevitablemente, pues eran compañeros y eso se lleva en el corazón. Para mí ha sido especialmente emotiva la figura de la madre de uno de los héroes. Eso hace ver el sentimiento real de la mujer gallega ante una pérdida como es la de un hijo. Hay incluso muchas esculturas como Käthe Kollwitz que lo demuestran, pero la emoción de ver a Cristina Pato, que realmente ha hecho unas piezas soberbias, ha hecho hablar la gaita, ¿no? Y la verdad han sido unos premios muy completos, pero es como estar en casa, es estar en casa. O sea que nos lo hemos pasado bien, hemos escuchado buena música, nos hemos emocionado y luego ver a Fernández Albor con 95 años, que parece que todavía le quedan pilas para 100 años más, pues un prodigio. Creo que este año de verdad se puede definir con la palabra sentimiento todo, porque creo que ha habido sentimiento en la motivación de los premiados y luego también lo que nos han transmitido todos los premiados, ¿no? A nivel emocional. Es un año muy especial por muchas circunstancias y yo creo que de referencias históricas dentro de la propia dinámica de evolución de los premios, ¿no? El mundo de los Juegos Olímpicos, Olimpiadas, de poner Galicia en el podio, el mundo de la heroicidad de los compañeros policías, el mundo de la solidaridad, de la investigación. Bueno, yo creo que en ese sentido son premios redondos por parte del Correo Gallego. Sensibilízanos de algún xeito tamén para recoñecer que formamos parte de unha gran familia, que é a familia humana, e que en ese sentido, e máximo nestes tempos que estamos de tanta crise, convén que todos arrimemos o ombreiro. É tempo de solidariedade, xuntos podemos facelo posible. Holding. Pois a verdad que a gala, como todos os anos, e seguindo a traxectoria destes maravillosos premios, paréceme pois unha ocasión estupenda para poder resaltar a traxectoria vital e personal de tantos e tantos galegos que moitas veces pasa desapercibida e é tan importante para construir país. Porque eu creo que calquer persoa que faga a súa vida, o seu traballo de un xeito humilde, sinxelo, pois é unha persona merecedora dun premio. Pero bueno, a sociedade gústanos destacar algúns exemplos para que sirvan para todos. E a festa é moi animada e moi agradable. Pues la gala estuvo muy entretenida y sobre todo cuando cantó al final Cristina Pato. Estuvo muy bien, muy chula. Creo que esta gala é a expresión do que o Correo Galego intentou e consigue contactar coa sociedade galega. Un contacto especial de cariño, de admiración, de exaltación dos nosos valores, e isto vense repetindo ano tras ano, cada ano mellor que o anterior, pero todos iguales no sentido de que todos consiguen ese obxectivo de que a sociedade galega se sinta mellor, non? Moi ben, moi interesante, a verdade que, bueno, eran moitos premiados, ben merecidos todos. Eu creo que é un día grande para Santiago e é unha alegría estar aquí hoxe. Excelente, como sempre, unha gala extraordinaria, cada ano supérase, a verdad que é increíble, pero cada ano nos sorprende máis. Sobre todo o gran mérito do premiado, porque se hai un ano para premiar a un empresario é este, non? A crise que estamos sufrindo, penso que os empresarios son e deben ser os futuros protagonistas. Pues como todos los años, para mí es una gala de mucho sentimiento, porque tengo sana envidia de todos los galardonados y sobre todo yo como empresario que de los grandes empresarios y de cómo han hecho historia y están haciendo historia en Galicia. Sobre todo enhoraboa ao Correo Galego por esta iniciativa que todos los anos nos enche Santiago pois deste espectáculo e deste orgullo para todos os galegos. Gracias. A verdad que é emocionante, porque escoitar o testimuña das viudas e da nai dos policías nacionales feridos foi un momento de moita emoción e de moita tensión emotiva na gala. E logo me pareceu ben porque, home, Jesús Alonso é un home merecido, foi un home que retratei eu precisamente para Galegos na Escaleira, é deses empresarios exemplares que hai en Galicia, e a verdad que felicitar a todo o Grupo Correo, a todos os traballadores os que organizades esta gala, porque cada día se supera. Hoxe aquí é que non hai, xa non queda nin canapés. Me sorprendió mucho, muy positivamente, la actuación del señor que tocó el acordeón. Sobre todo la introducción de la primera obra me pareció una creación. O sea que felicidades a él también. A verdade é que este ano a min o que máis me gustou foron en innovación as proxeccións que houbo nas paredes, a verdade é que foron momentos moi emotivos, moi emotivo, vamos, o máis, pois a homenaxe que lle fixeron aos tres heroes do Orzán, e para min, que sou fan, Cristina Pato foi o broche perfecto de ouro. Quizá un pouco por esa parte de corazón y por lo que muy bien podéis imaginar, pues sí, dentro de los medallistas y concretamente los medallistas pues paralímpicos, pues quizá me emocionaron un pouco más. Ah, pues muy, muy emotiva y muy, muy bonita, muy bien organizada, la organización ha estado perfecta como siempre. Me emocionó mucho que María Castro se llevara también este premio, pero quizás por una cercanía personal que tengo hacia ella y también por la labor que realiza, que es digna de mención. Me parece muy interesante que, sobre todo porque yo creo que la sociedad civil, en estos actos, la sociedad civil en España es algo que falta por desarrollar y que es muy importante que se celebren actos como este, en que además se entrecruza muchas veces gente que no se conoce, sobre todo en una ciudad con Santiago, que es sorprendente la riqueza de personas que tiene y que no, y por desgracia muchas veces no conocemos. Bueno, a verdade é que eu estou sempre moi vinculado ao mundo do deporte, gustáronme moito pois os premiados no eido deportivo, pero creo que non desmerece a ninguno dos outros, non? Creo que todas as áreas da vida e da sociedade estiveron hoxe moi ben representadas nos galardoados. En esta noche, señoras y señores, los troveiros de Compostela, ilustre profesor Miguel Cancio, boas noites. Boas noites, querido Luis. Ilustre, Es un placer estar aquí. Que temos pouco tempo. Contigo e con Susana. Ilustre doctor y profesor José Luis Mari Solera. Benvenuti. Benvenuti, boas noites en esta maravillosa gala y viendo a esta maravillosa Susana López Carbia, nuestra musa. Madre de los gemelos. Y yo me llamo Luisito Rial, el niño de la voz de cristal. Eso es. Y para un poquito amenizarles esta noche, sí. Chicos, ¿qué cantamos Vamos aquí? a cantar una canción para ver si de una vez por todas acabamos con la oligarquía, que é difícil, pero ¿qué lle vamos a facer? Tutti volemo più, tutti volemo più, tutti volemo più, e più, e più, e molto più. Susana, guapa, Elena, Pita. Guapísimas. Pois ata aquí todo o que deu de sí esta noite de festa no Palacio de Congresos de San Lázaro. O Grupo Correo Gallego está xa a rebuscar por novas persoas que merezan o noso recoñecemento, o noso aplauso polo traballo que fan nos seus respectivos eidos. Dentro dun ano serán de novo homenaxeados nunha nova gala de entrega dos premios galegos del año. Será xa a súa edición número 24. Vémonos entón.